O alcalde de Boiro e a xerente da SEA mantiveron un encontro xunto cos servizos técnicos de ambas entidades para avanzar na ampliación do chan industrial no municipio. A alta demanda e o esgotamento das parcelas no polígono de Espiñeira dende hai tempo fai preciso axilizar os trámites para facilitar a súa ampliación. Dende fai tempo Boiro non temos parcelas, xa temos todas as parcelas vendidas no polígono de Espiñeira e temos unha necesidade acuciante de ter solo industrial para que novas empresas se podan asentar no noso concello, e non só novas empresas, sino as empresas que xa temos asentadas no noso concello poder permitirlle a súa ampliación. Non? O Concello comprometeuse a impulsar a modificación puntual do Pexón, coa correspondente avaliación ambiental, que permitirá poñer a disposición os terreos para acometer a actuación, que se realizaría en dúas fases, unha de 115.000 metros cadrados e outra de case 200.000. A nosa intención é crealo en dúas fases, unha fase de 115.000 metros cuadrados e outro de 190.000 respectivamente. Non? As dúas entidades estudarán agora as fórmulas de xestión das propiedades dos terreos, buscando acordos para simplificar os trámites. E o que estamos a estudiar é a fórmula de xestión dos propietarios tamén cos terreos. Non? Entón estamos traballando en dúas líneas, nos nuns temas e xa noutra, e esperemos que pronto poder xa darvos máis noticias sobre ello. Dende o Concello agardan a que a SEA dea a coñecer xa este verán os resultados do estudo de viabilidade técnica, económica e xurídica contratado. Sí, non temos datas, pero si é verdade que pola parte de SEA, o que nos trasladan é que no verán se van a coñecer os resultados de estudos de viabilidade técnica, económica e xurídica. Non? Entón, é unha data que nos falou a xerente e que, vamos a telo en conta, e, o que si estamos é acelerando o máximo posible, porque sabemos que son uns trámites burocráticos moi lentos, e o que estamos facendo é coordinándonos entre ambas partes para agilizar o antes posible.